Ola, moi boas, volvemos á sección Apertura de Libros. Hoxe teño aquí uns exemplares que me acaban de chegar. Bueno, xa teño aquí medio aberto o paquete porque era un poquinho difícil de abrir, pero bueno, imos dar a volta e imos ver o que temos aquí dentro. É máis que un libro, son uns cuantos que mandei vir. Ben, vamos a botarlle aquí un ollo. Vamos a ver se conseguimos abrir ben isto. A verdade é que ven moi ben embalado. Upa, a ver se conseguimos. Un pouco difícil abrir isto cunha man, cando coa outra termas do móvil. Bueno, vamos a ver, imos ir sacando o que hai por aquí. Os libros que aquí hoxe están aquí dentro son libros de Rafael Fernández Ruiz, un escritor que é coñecido polo pseudónimo ás veces de escritor. Bueno, é un autor que eu levo seguindo desde hai moitísimo tempo, desde o seu primeiro libro, bueno, incluso desde cando escribía en blogs e etcétera. Bueno, é unha persoa que como autor eu sigo e que me interesa moitísimo todo o que fai. Mandelle vir 3 libros que me faltaban da colección. Eu teño todos os libros de Rafael. Pois ben, o primeiro que me sale deste paquete que temos por aquí é Yoyito, el espantapájaros y la gallinaca de los huevos de oro. Por lo que teño entendido, un libro que vai dedicado a nenos que pasaron o proceso dos pais que se acabaron por divorciar, etcétera, non? E, bueno, pois botamos así unha olladela ao libro. Xa sabedes que nestas aperturas de libros sempre amoso aqueles libros que aínda non tiven tempo a ler. Isto non é unha crítica ni moito menos, unha crítica literaria, quero dicir, pero sí amoso un poquinho para que vexades o que hai aquí dentro. Bueno, teño unhas ilustracións ben chulas, moi do estilo de Rafael Fernández. Bueno, aquí temos o libro, por un lado, polo outro, as lapelas. Aquí está. Este é un libro que, bueno, que eu tardei bastante en collelo porque, claro, como era unha excepción dentro do tipo de literatura que Rafael Fernández facía, non? O meterse en literatura infantil, pois foi un libro que fun deixando, pero que agora que o estou vendo chámame moito a atención, a lo menos no bonito que é. Aquí está. Moi ben, este é o primeiro. Bueno, teme aquí unha dedicatoria. Nada, ímolo apartar xa. Aí temos este Yoyito, el espantapájaros y la gallinaca de los huevos de oro. Imos a ver se conseguimos sacar outro dos libros que hai aquí. Uépala, a ver se o conseguimos. Ao final vai ser verdade. Vamos a ver, hai aquí outro. Aquí está. Vamos a ver. Este sí que é un libro que tiña moitísimas ganas de ter. Bueno, forma parte das novelas para adultos que escribe este autor. Como sempre, un libro chulo. Aí está. Vamos a mostrar todas así, vamos a ir pasando as imágenes, vemos as ilustracións, aí está, etcétera. Moi ben. Sigue como si estuvieras viva. Alguien quiere acabar contigo de la peor forma posible. Aquí temos outro dos libros de Rafael Fernández. Como ben pon aquí, que é autor de 10 novelas, miles de posts. Sí, ten tamén guións cinematográficos. Bueno, que hai por aquí? Bueno, venme cunha... Mira que ven. Con marcapáxinas. Mira, pola volta tamén. Aquí temos outro libro que lerei próximamente, Sigue como si estuvieras viva, de Rafael Fernández. Vamos a seguir con isto. Quero sacar este libro que está aquí dentro, pero estáme costando un pouco de traballo. E quizáis debín rompelo un poquinho máis, a ver se o consigo. Aí estamos, vamos a dar aquí a volta. A ver, vamos a facer aquí unha cousa co móvil. Opala. Vai ou non vai? Non, si empaquetado estaba ben. Aí vai. Bueno. Ao final tiven que usar as dúas mans. Que é o meu móvil, en fin. Para facer estas cousas necesitaría ter 3 mans. 2 para desempaquetar o paquete e unha para termar do móvil. En fin, vamos a apartar isto e imos quedar con este libro. Eu creo que é o segundo libro infantil que ten Rafael Fernández, pero este sí que me chamaba moitísimo a atención.
cada un destes libros non é só un libro, é todo o proceso que o autor desenvolveu detrás del, non? A través das redes sociais, a través dun blog que Rafael sempre crea para cada unha das súas obras, a través de Facebook, de Instagram, etc. El vai dicindo todo o proceso mediante o cal el vai escribindo ou vai deseñando, neste caso tamén as ilustracións. Aquí temos La leyenda de la Lloca. Con isto quero dicir que claro, que cada un destes libros non é só unha obra literaria, é o resultado final, non? O produto dun procedimento ou dun facer as cousas dunha determinada maneira. Este libro é bonitísimo. Eu xa o coñezo polas redes sociais, é a primeira vez que o teño na man. Evidentemente é un libro que aínda non lín. E, todas as ilustracións do libro, absolutamente todas as ilustracións do libro xunto co texto, son do autor, son de Rafael Fernández. Mirade que maravilla de libro. Este sí que é un libro que desexaba ter. A ver, teño todos os libros de Rafael, pero este levaba tempo xa querendo mercalo, non daba topado o momento de collelo, e por fin aquí o temos. É un libro enorme, non sei se se aprecia a través da cámara, pero é un libro moi grande. Ollade a miña man e ollade o libro. Aquí está, un libro ambientado coido que en Xixón, non? A lo menos esta figura, a figura de la Lloca, esta de aquí, é unha escultura, non? Creo que do emigrante, en homenaxe ao emigrante, creo, corrixídeme se estou no erro, chamado La Lloca, non? A tola, en idioma asturiano, e está en Xixón. Entón, aquí Rafael Fernández deseñou unha... Mira, aquí está a igrexa esta que está a carón do paseo marítimo ali en Xixón. Rafael Fernández fixo aquí, inventouse unha lenda, non? Arredor desta escultura, desta figura que podedes ver se ides por esta cidade asturiana, non? La leyenda de la Lloca, de Rafael Fernández. Estes son os 3 libros que me chegaban estes días. Aquí está este outro, Sigue como si estuvieras viva. E este outro, que quizáis de todos os libros cantos eu desexaba ter deste autor, quizáis era o que menos me chamaba a atención, pero a min gustame moito o libro como obxecto, non? De aí tamén que me interesase tanto este de la Lloca, pero gústame moitos libros como obxecto. E a verdade é que non sei por que motivo tiña idea de que este libro non era tan bonito como resultou ser. Olla das ilustracións tamén que ten aí, e non sei, pareceme un libro bonito, non sei como dicilo. Aí está, por un lado, e aquí está polo outro. O libro de Yoyito el espantapájaros, Sigue como si estuvieras viva, La leyenda de la Lloca e